Pachi Vázquez será presentado como candidato de Espazo Común a Alcaldía do Carballiño este venres. San Amaro inaugura súa tradición equina ca primeira edición da Ruta Cabalar, con preto de 80 participantes. Concello e Xunta avanzan na recuperación de terreos e vivendas na aldea modelo de Muimenta. Un arenteiro cada vez máis líder supera por 0-2 o Real Valladolid. O Sporting tamén gaña 3-1 o pabellón. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos con información hoxe das eleccións municipais do vindeiro 28 de maio. Xa sabemos algúns dos candidatos para a nosa contorna e no Carballiño este vindeiro venres no aparta Hotel Arenteiro. Teremos a presentación de Pachi Vázquez como candidato á alcaldía do Carballiño por Espazo Común. A xuntanza local da formación de Espazo Común decidiu por unanimidade que Pachi Vázquez será o candidato de Espazo Común á alcaldía do Carballiño de cara ás eleccións do vindeiro 28 de maio. Manuel Vázquez Fernández, Pachi, ten ampla traxectoria política, foi conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia e candidato á presidencia da mesma. Tamén loitou para traer inversións para o Carballiño, ademais da súa etapa como político aquí nesta vila. 4 anos atrás lideraba este proxecto no Carballiño o de Espazo Común, logrando 3 concelleiros nas súas primeiras eleccións. A candidatura oficializarase nun acto público aberto a toda a cidadanía no aparta Hotel Arenteiro este vindeiro venres, día 10 de marzo, ás 8 da tarde. E ademais, esta fin de semana no Carballiño, na Residencia de Tempo Libre, comezaba unha nova edición desa iniciativa posta en marcha pola Xunta de Galicia chamada Parlamento Xove. A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel, estivo co alumnado e profesorado dos Centros de Educación Secundaria Obrigatoria que participan na fase clasificatoria do Programa de Debate do Parlamento Xove, que este ano celebra a 14ª edición. Esta fase inicial celebrouse esta fin de semana na Residencia de Tempo Libre do Carballiño, cunha participación de 24 equipos e 96 mozos. Bueno, pues este fin de semana estamos aquí na Residencia de Tempo Libre de Carballiño facendo unha edición máis dun programa que xa é referente nas políticas juvenis da Xunta de Galicia como é Parlamento Xove. Un programa pois, de oratoria, de comunicación, de traballo en equipo, de desempeño de habilidades e de competencias por parte da mocidade que leva pois uns meses traballando de xeito moi duro, traballando pois e formándose sobre o tema a debatir, investigando, ampliando coñecementos para hoxe chegar aquí e demostrar pois todo iso que levan aprendendo nestes 2 meses e demostrarlo da mellor maneira posible, que ese traballo en equipo que tamén que son un exemplo final para todos e para todas nós, non? Temos aquí 24 equipos de toda Galicia, casi 100 mozos e mozas de ESO, de terceiro o cuarto de ESO, pois que están pasando pois un fin de semana aquí neste concello de Carballiño, nesta residencia de tempo libre que temos dende a Xunta de Galicia aquí, pois disfrutando, pasando ben e sobre todo aprendendo. O obxectivo é potenciar as habilidades individuais e grupais dos participantes en aspectos como a expresión oral e escrita, a originalidade ou a argumentación razoada, entre outros. Despois desta fase clasificatoria, da que xurden 8 equipos en cada unha das categorías, pois levamos a unha fase final pois aos estes 8 equipos en cada unha delas que compiten nunha fase final no Parlamento de Galicia, que se compón de cuartos de final, de semifinales e final, non? Esta fase final pois será cara a finais de curso e, dende logo, bueno, pois se prepararán tamén moi ben, non me cabe dúbida, arredor dun novo tema que daremos a coñecer cando terminen estas fases clasificatorias. Na actual convocatoria do certame darase cita un total de 57 equipos e 282 participantes en todas as categorías. Hola, soy Abraham y vengo por parte del colegio Escuelas Nieto. Yo soy Sofía Salgado. Yo soy Ainhoa. Y yo soy Mara. Y esta es nuestra primera vez en el Parlamento Xove. Es nuestra primera vez y nos ha gustado mucho. Nos ha gustado mucho la experiencia, es algo bastante nuevo y podemos conocer mucha gente, lo que es bastante bueno para nuestra edad.
Pues ahora acabamos de realizar el primer debate y los nervios un poco, pero muy bien. A mí me ha parecido que está muy bien organizado, todo muy bien planificado, los horarios y todo, están genial. Muchas gracias. E tamén esta fin de semana San Amaro comezaba cunha nova tradición, a tradición equina, e facía o ca primeira edición da súa ruta cabalar. Estivemos alí. San Amaro converteuse esta fin de semana no epicentro do mundo equino ca primeira ruta cabalar, organizada pola Deputación de Ourense e a Escola de Equitación deste municipio. Participaron algo máis de 80 xinetes facendo un percorrido polos lugares máis emblemáticos do municipio, como o Castro de San Cibrán ou o Templo Budista. Estamos empezando, e temos inscritos, anotados, máis de 80 persoas fixeron reserva para estar hoxe aquí en San Amaro. Para nós é todo un orgullo, para min como alcalde é unha satisfacción que os primeiros participantes que chegaron a esta primeira ruta cabalar do Concello de San Amaro, cedísimo, fun a falar con eles e xa van a comer en negocios locales do Concello de San Amaro. Eso é o que buscamos, buscamos atraer xente a San Amaro para que o noso concello medre economicamente, que os nosos bares, os nosos restaurantes, tamén pensamos nas casas de turismo rural que temos en San Amaro, pois que con este empuxo, con este empurrón que lle estamos dando, pois que sean coñecidas por un montón de visitantes que veñen a San Amaro. Foi tamén a Deputación quen colaborou para a posta en marcha da Escola de Equitación ubicada no antigo campo de fútbol, formando un proxecto ilusionante, en palabras do alcalde. Tenho que darlle as gracias ao presidente da Deputación, José Manuel Baltar, e a toda a institución da Deputación Provincial, porque son os motores que temos os concellos do rural para prosperar. A Deputación de Ourense colabora con esta ruta cabalar e a Deputación de Ourense colabora co proxecto seguramente o máis importante que estamos a levar hoxendía, o proxecto máis ilusionante e de máis promoción para San Amaro, que é a primeira escola de equitación que se establece en San Amaro. Estamos utilizando as instalacións do antigo campo de fútbol de San Amaro con fondos propios do Concello e, sobre todo, co gran apoio que temos da Diputación, transformamos unha bella instalación, volvemos a darlle vida e, hoxendía, xa temos un proxecto ilusionante, unha escola hípica que empeza a dar os seus primeiros pasos, que, hoxendía, 22 persoas que están na escola hípica de San Amaro veñen a esta primeira ruta cabalar de San Amaro. Así, esta fin de semana chegáronse ata San Amaro persoas de toda a provincia e tamén de Pontevedra. Para rematar a xornada tamén houbo cea popular para todos os asistentes. Este evento nace ca intención de continuar e seguir medrando, de fomentar esta actividade, pero tamén de aproveitar todos os recursos naturais do municipio. Esta primeira ruta cabalar surxe polas ganas que ten este alcalde e este equipo de goberno de dinamizar e de potenciar o Concello de San Amaro. Aquí neste concello temos varios veciños que se adican ao mundo do cabalo, van a carreiras, teñen cabalos, van a competicións. Puxéronse en contacto connosco de se podían, entre concello e eles, facer algo para potenciar San Amaro e facer unha ruta cabalar. E así surxiu esta idea. Creo que vai a ser todo un éxito. E o conselleiro do Medio Rural, José González, visitaba a aldea modelo de Muimenta no Concello de Carballeda de Avia. Ambas administracións, o Concello e a Xunta de Galicia, traballan para a súa recuperación, tanto no terreo agrario como tamén en vivendas. O conselleiro do Medio Rural, José González, visitou a aldea modelo de Muimenta en Carballeda de Avia, que conta cunha superficie de 29 hectáreas, nas inmediacións do núcleo de poboación. Forma parte das 21 aldeas declaradas en Galicia o abeiro da Lei de Recuperación de Explotacións Agrarias. A súa guía productiva establece como actividade principal a explotación dun sistema agroforestal combinado co aproveitamento de ganadería extensiva.
A Xunta traballa en recuperar o seu núcleo urbano. Neste sentido, o alumnado e o profesorado da Licenciatura de Arquitectura CESUGA visitaron esta vila de Muimenta, ca finalidade de facer propostas de dinamización da zona, como a construcción dunha cociña comunitaria con dependencias para a vivenda, grazas á adquisición de 4 vivendas para a súa rehabilitación. E hoxe, día 6 de marzo, é o Día Europeo da Logopedia. O seu principal obxectivo é sensibilizar a poboación europea sobre os trastornos da linguaxe e da comunicación existentes, así como os efectos sobre a saúde, os tratamentos aplicados e os dereitos dos pacientes. A logopedia é a disciplina orientada da comunicación humana, a linguaxe, a fala, a voz, a audición e as funcións orais non verbais, como a respiración, succión, salivación, masticación e deglución. E nos deportes, moitos éxitos esta fin de semana. Comezamos falando de fútbol. Un Arenteiro cada vez máis líder gañaba 0-2 o Real Valladolid. Tamén o Sporting Carballiño gañaba 3-1 o Pabellón. O Club Deportivo Arenteiro viaxaba esta fin de semana para un encontro de altura. O primeiro da táboa fronte ao terceiro, dous xigantes. Os verdes saíron victoriosos deste partido anotando un 0-2. O primeiro tanto do goleador Antón Escobar no minuto 41 e a sentencia do segundo tanto marca da casa, un gol en propia porta do Valladolid. O Arenteiro está cada vez máis preto de saborear un ascenso, sumando xa 53 puntos e 9 de diferencia co segundo, o Compostela. Pues muy contento y lo primero que tengo que hacer es felicitar a mis jugadores por el partido que hicieron hoy aquí en Valladolid. Creo que hicieron un auténtico partidazo ante uno de los mejores rivales de esta categoría. El Valladolid Promesas es un equipo con muchísimo talento, jugadores muy buenos, de mucho nivel. Y bueno, la verdad es que creo que fuimos justos vencedores. Tuvimos el partido controlado en todo momento y bueno, el balón parado nos dio los dos goles, 0-1 en primera parte, 0-2 en la segunda parte, y creo que sobre todo en la segunda parte hicimos un partido muy completo. Y repito que tengo que felicitar a este equipo porque lo que está haciendo es una auténtica barbaridad. Sí, conocíamos mucho al Valladolid Promesas, sabíamos de sus individualidades, de su talento en fase ofensiva, es el equipo más goleador del grupo, jugadores con muchísima velocidad, muchísimo ritmo de juego, los conocíamos y creo que, bueno, que los minimizamos bien, sobre todo sus puntos fuertes, defendimos bien a Pozo, por dentro a Fran Rivera y a Maroto siempre hacíamos presencia para que no pudieran jugar hacia adelante, supimos dónde jugar directo en nuestra fase ofensiva, supimos cómo atacar, no equivocarnos en las transiciones porque el Valladolid es un equipo que hace muy bien el contraataque corto y bueno, creo que el plan de partido salió a la perfección y se vio hoy durante 90 minutos en los anexos del José Zorrilla. Es un equipo que solo piensa en el siguiente partido, suena tópico, pero es así, ahora que estoy dentro y lo veo desde dentro, este equipo piensa en el siguiente rival, no piensa más allá y yo creo que es un poco la clave del éxito de estar entero. Entonces, bueno, ahora celebrar esta victoria porque es muy, muy importante en una de las salidas más complicadas que nos quedaban. Y a partir de mañana ya pensar en el próximo rival, que es el Aredo, un partido muy difícil el domingo que viene en Espiñedo. Quedan 10 partidos, queda muchísima liga, sí que es cierto que tenemos una buena ventaja con el segundo y con el tercer clasificado, pero no es definitiva. Entonces solo nos queda trabajar, preparar lo mejor posible el partido del próximo domingo y yo creo que hay que seguir en esta línea, que es un poco la que le está dando éxito al Arenteiro. Por a súa banda, o Sporting Carballiño recuperaba a súa boa dinámica anotando un 3-1 fronte ao Pabellón na casa. Esta victoria fainos volver a subir o cuarto posto. Esta fin de semana tamén había motor no Carballiño cunha gala de entrega de premios do mundo do automobilismo do pasado ano 2022. Caras coñecidas e tamén victorias para aquí, para os pilotos carballiñeses. A nova cúpula da Federación Galega de Automobilismo despois das últimas eleccións, encabezada polo lalinense Antonio Troitiño, organizaba a súa primeira gala anual no Auditorio Municipal do Carballiño esta pasada fin de semana. Nela premiouse os campións das distintas competicións autonómicas do pasado curso 2022. Estiveron nela, entre outras autoridades, o secretario xeral para o deporte, Lete Lasa, e tamén os alcaldes da Contorna.
Y celebramos aquí en nuestra localidad, en Carballiño, la gala de la Federación Gallega de Automovilismo, donde se reparten los trofeos de todos los pilotos que han competido en todas las especialidades de Galicia, de rallies, montaña, autocross, slalom, karting. Va a ser hoy aquí en nuestro auditorio, aquí en Carballiño. Do Carballiño, José Luis Mosquera e Adrián Castro recibiron o seu premio destacando na modalidade de montaña RS80. E tamén os clásicos José María Magdaleno e José Luis Suárez Serantes. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá martes seguiremos con choivas, mesma situación que nos acompañará toda a semana. No Carballiño, temperaturas algo máis mornas, 7 graus de mínima e 16 de máxima. Na capital do Ribeiro, tamén choivas, 7 graus de mínima e 17 de máxima. E isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou se o prefiren a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de Garda para os próximos días será de José Carlos 10 na rúa Otero Pedrallo, número 17. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. Pachi Vázquez será presentado como candidato de Espazo Común á Alcaldía do Carballiño este venres. San Amaro inaugura a súa tradición equina ca primeira edición da Ruta Cabalar, con preto de 80 participantes. Concello e Xunta avanzan na recuperación de terreos e vivendas na aldea modelo de Muimenta. Un arenteiro cada vez máis líder supera por 0-2 o Real Valladolid. O Sporting tamén gaña 3-1 o pabellón.